Foi alcalde de Ferrol e presidente da CEGAN entre 2011 e 2015. Tamén foi conselleiro de Política Social en actualidade e deputado autonómico. Un candidato de solvencia contrastada como a que necesita a súa cidade. Fai a súa entrada. En primeiro lugar, o candidato do PPDG á alcaldía de Ferrol, José Manuel Rei Varela. Un líder comprometido coa veciñanza de Pontevedra, bregado no traballo duro, no contacto diario coas persoas na consulta médica e no servizo a veciñanza como voceiro do Grupo Municipal. Recibimos ao candidato do PPDG á Alcaldía de Pontevedra, Rafa Domínguez. Neste multiusos en Fontes do Sar, un recinto que evoca as gratas lembranzas deportivas para a afección compostelana, presentamos a un candidato que foi secretario xeral da Xunta de Galicia. En actualidade exerce como deputado autonómico. Unha persoa que una capacidade, a enerxía e ilusión precisas para liderar o ascenso dunha das capitais europeas do século XXI. Damos paso ao anfitrión, o candidato do PPDG á Alcaldía de Santiago de Compostela, Borja Berea. Actualmente vicepresidenta do Parlamento de Galicia e presidenta provincial do Partido Popular de Lugo. Foi alcaldesa de Mondoñedo e presidenta da Deputación Provincial de Lugo. Unha muller con experiencia contrastada e cun único obxectivo, servir aos demais. Imos cara ao norte a presentar a candidata do PPDG á Alcaldía de Lugo, Elena Candia. Foi alcalde da súa cidade entre 1995 e 2007, presidente da FEGAM e senador. É un home cabal que sabe repartir xogo e, sobre todo, practicar o xogo limpo na política e na vida e no pazo municipal e nas rúas ao carón de veciñanza. Dirixímonos agora cara ao sur para dar paso ao candidato do PPDG á Alcaldía de Ourense, Manuel Cabezas. Foi concelleiro de Servicios Sociais e Igualdade no mandato do PPDG no Concello da Coruña, deputado no Congreso e senador, un home ao dereito con dilatada experiencia na política e cun proxecto de cidade pensado por e para os coruñeses e coruñesas. Damos a benvida ao candidato do PPDG na Alcaldía da Coruña, Miguel Lorenzo. Foi directora xeral de Administración Local da Xunta e actualmente é a delegada da Xunta de Galicia en Vigo. Conta coa experiencia necesaria para cumprir cun reto apaixoante, transmitir ilusión á cidade de Vigo e recuperar un proxecto de cidade de política de mantendida a todos os vigueses e viguesas. Completa este equipo a candidata do PPDG á Alcaldía de Vigo, Marta Fernández Tapias. Aí os teñen, un equipo de primeira liña, un set inicial de auténtico luxo que tiña que contar co mellor capitán. Un líder preparado que dirixe ao seu equipo no silencio do traballo cotiá e tamén nas grandes competicións. Damos a benvida a este multiuso aos Fontes do Sar ao presidente do Partido Popular de Galicia, Alfonso Rueda Valenzuela.